Si pincha o Racing e ganamos a Las Palmas, ¡vámonos! ¡Forza Depor, campeones de Liga para primera, vamos! Isto é unha maravilla, verdad? Un ambiente de 10, ascenso primeira, isto máis non se pode pedir. Despois de 8 anos, ademais, non? Ademais, depois de 8 anos, o Rapan aquí tocando con nós, isto é unha locura. Todo perfecto, o ambiente tremendo, a xente é unha pasada, hai moitísima xente, hasta os aficionados das Palmas están por aquí, é unha maravillosa. Despois deste ambientazo, apoiar o equipo para gañar o campeonato, non? Totalmente, a ver se o Racing pode pinchar e sacamos os 3 puntos, e ganamos a Liga, levamos un trofeiño, ascendemos directos. Unha vez que acaba o partido, celebración no campo, como Dios manda, saltar no campo, celebrado todo, se veía 4 camiños. E hasta o martes á mañá. Por que o martes a mañá? Ás 9 entro a traballar, desgraciadamente, pero E mañá non traballa? mañá non traballo, coño de vacación no curro para celebrar isto, porque isto é histórico. Forza Depor!